O Obradoiro de Emprego da Mancomunidade do Salnés deu inicio a un novo curso de manexo de drons. O obxectivo destas accións formativas é que os alumnos adquiran habilidades no emprego das novas tecnoloxías. A primeira das prácticas consistiu na revisión das pás dos muiños eólicos. Pois o que vamos a comprobar é coa cámara térmica a aproximación máxima que podan facer a estrutura para que detecten se existen problemas ou non. Xa os drons levan uns detectores de proximidade para que nunca haxa unha colisión e teña ningún problema. Pero, bueno, o manexo requere un pouco de destreza e por iso vamos estar agora facendo esta práctica. O curso de manexo de drons está enfocado a novos nichos de mercado. As posibilidades laborais que se abren con esta nova tecnoloxía son moi variadas. Aquí temos un campo moi innovador, no que é a revisión das estructuras das palas do sector eólico e despois temos o tema de vixiancia, temos outro exemplo, a loita contra a velutina para niños que están moi inaccesibles. Bueno, puxemos en marcha distintas liñas e a nos gusta moito colaborar co sector privado e crear novas posibilidades empresariales e de emprego. Dende a Mancomunidade sinalan o importante que son estes cursos para formar os participantes nas novas tecnoloxías e aumentar así as súas posibilidades de incursión no mercado laboral. A Mancomunidade ven apostando por formar os nosos alumnos e alumnas en novas tecnoloxías e, como digo sempre, isto non é casualidade, senón que ven dun traballo que se fai intenso polos técnicos e técnicas da Mancomunidade, sabendo onde hai nichos de emprego, necesidade de traballo, de man de obra, e aí encamiñamos a formación dos nosos alumnos e alumnas. As empresas tamén aumentan a súa demanda polos traballadores con esta formación. Estamos aproveitando moito a nivel dos cursos que están facendo a Mancomunidade a xente que podemos aplicar este concepto de inspección. Esta edición do Obradoiro de Emprego está chegando ao seu final. Nas próximas datas o alumnado deste curso terá unha práctica con tecnoloxía submarina. Pola súa parte, a Mancomunidade xa prepara unha nova edición do seu Obradoiro de Emprego onde non faltará a aposta polas ensinanzas en novas tecnoloxías.